Xa poden vir, non é que falta nada. Non, porque non é un marco, xa fan foto. É un marco, sí, pues unha foto. Que non saquen unha foto da la pa acá, porque que non saquen a foto do vecino. Sí. Bueno, pues bo día a todos. Vamos a proceder á celebración do pleno extraordinario por non haberlo celebrado cando tocaba, que era o primer mércoles deste mes. O pleno extraordinario do día de hoxe, 17 de decembro, cos 6 puntos que ten a orden do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do 31 de outubro de 2025. Non sei se tedes alguna observación que formular o contido da acta. Dámoslo aprobado por unanimidade. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 82/2025, que é moción dos grupos municipais de Monterrei, PP, BNG e veciños de Monterrei contra a comarcalización, sigue ponendo comarcalización, dos xulgados de violencia sobre a muller na capital de provincia e en defensa da xustiza de proximidade e dos servizos do rural. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivenda, Servicios e Obras Públicas do día 11 de decembro de 2025 que dice María Rosa González Rivero, voceira do Grupo Popular do Concello de Monterrei, a ver o disposto do artigo 91 e 97 do ROFE, de acordo ca Lei de Bases Reguladoras do Réximen Local, presenta a seguinte moción para a consideración polo Pleno deste Concello. Exposición de motivos. Desde a entrada en vigor do Real Decreto 422/2025 de 3 de xunio, que no seu artigo 6 estende a xurisdición da sección Violencia sobre a Muller do Tribunal de Instancia de Ourense aos partidos judiciais, entre outros de Verín, asistimos con orgullo ao movimento nado no seo dos profesionais deste partido judicial contra a supresión desta competencia. É que na práctica esta centralización na capital de provincia non supón máis que novas molestias os dereitos das víctimas. Ata a data, os xulgados de competencia de violencia sobre a muller distribuídos nos distintos partidos judiciais foron unha ferramenta esencial para materializar a xusticia de proximidade, un concepto clave para protexer as mulleres en situacións de extrema vulnerabilidade, mulleres a rurais cuya vulnerabilidade é de facto recollida no propio Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero en España. Tal e como indicaron xa os distintos profesionais do Partido Judicial, entre eles mesmos o propio Centro de Información da Mullercín en materia de violencia de xénero, resulta imprescindible ofrecer un sistema de xusticia accesible para todos, todas, que sexa inmediato e que ademais vale para a protección dos dereitos fundamentais e dos reparación de danos. A revictimización das mulleres xera, sin dúbida, unha enorme desconfianza no sistema e moito dor psicolóxica, que trascende non soamente a elas, senón ás súas familias. Por iso, atoparnos agora cunha norma que xera na práctica máis dúbidas e oscurantismo que verdade e seguridade ás víctimas
pode que de seguro sobocar o primer paso contra a secuela que supón este tipo de violencia na nosa sociedade, que non é outro que a propia denuncia. É insólito que neste país se siga legislando sin contar coa realidade práctica de cada zona. Todo isto a pesar dos innumerables recursos que se destinan ano a ano a emitir informes sobre as mortes que este tipo de violencia xenera. Con todo, parece que a todos se nos esqueceu que Verín é unha zona fronteriza, é un partido xudicial extenso, e onde a loita contra a violencia de xénero ás veces vese tinguida con outros delitos como pode ser a trata de persoas. Por iso é inhumano dificultar o seu acceso a recursos de axuda aos servicios de calidade próximos. Por iso é irracional que os profesionais deste sector aínda descoñezcan os efectos prácticos da nova legislación. As mulleres necesitan servizos de proximidade que poden brindarlles privacidade, anonimato e confidencialidade e seguridade. Tal como pudo saber o Grupo Municipal do Partido Popular, estamos a falar de máis de 80 diligencias abertas ao ano no noso partido xudicial, máis de 25 órdenes de protección en vigor. É evidente que ante estes datos é manifestada a necesidade de que o Partido Xudicial de Verín non se vexa afectado por reforma legislativa e que debe de todos os grupos políticos a apoiar aos profesionais do noso Partido Xudicial en aras a defensa do noso rural. Ata cando seguiremos permitindo... Pero moito perdón. Pero é urgente, case, porque teño a doístas digo, os datos de... Sí, porque teño horas, pois cólgame. Non, era para que me deras o nombre. Ata cando seguiremos permitindo a supresión dos servizos no rural? Imos permitir que un servicio tan esencial como loitar contra esta secuela vexase afectado por presuntos motivos de eficiencia máis políticos que sociais. O alcalde propón aos grupos municipais a presentación conxunta de moción ao que o manifestan os voceiros do BNG e veciños de Monterrei que están de acordo. Por exposto, presentarase para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de adopción de acordos. Primeiro, manifestar o máis firme rexeitamento dos grupos municipais do Partido Popular, BNG e veciños de Monterrei a centralización das competencias en Ourense cidade en materia de violencia sobre a muller establecida no Real Decreto 422/2025 de 3 de xunio, polo grave prexuicio que supón para as víctimas, especialmente os do medio rural, e polo menoscabo que implica para a xusticia de proximidade. Segundo, expresar o apoio institucional do Concello de Monterrei a cuantos organismos públicos e privados defenden a supresión da centralización da competencia nos partidos xudiciais da provincia. Terceiro, instar ao Ministerio da Presidencia, Xusticia e Relacións coas Cortes, ao Consello Xeral do Poder Xudicial e a Xunta de Galicia a reconsiderar a medida adoptada e a promover as accións necesarias para reverter esta centralización, mantendo a estrutura de competencia nos partidos xudiciais da provincia ou, de non ser así, explorando alternativas que garantan unha xusticia verdadeiramente accesible e cercana. Cuarto, trasladar estes acordos á Presidencia do Goberno de España, ao Ministerio de Presidencia, Xusticia e Relacións coas Cortes, ao Consello Xeral do Poder Judicial, a Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes, ao Valedor do Pobo e a todos os concellos implicados. A Comisión Informativa por unanimidade acorda dictar favorablemente a proposta da Alcaldía, no entanto, o Pleno acordará o que estime pertinente. De acordo, non sei se hai alguna apreciación máis que facer por parte dos veciños e por parte de BNG. Unanimidade, están de acordo todos. Ratificamos. Pasamos entón ao punto número 3, que é o expediente 521/2025, aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 5/2025, modificacións de crédito dentro do vixente orzamento financiado con cargo a novos ou maiores ingresos obtidos sobre os orzamentados. Hai un ditame da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do día 11 de decembro de 2025 que diz:
Esta Comisión de Economía, Facenda Especial de Contas examinou detidamente o expediente tramitado para modificar créditos dentro do vixente orzamento por un importe de 74.660,33 euros con cargo a novos ou maiores ingresos sobre os orzamentados. Logo de ver os informes e certificacións que figuran no expediente, tendo en conta, primeiro, que os gastos propostos son necesarios e urgentes e non poden ser aplazados hasta o próximo exercicio sen perxudicar os intereses da corporación. Segundo, que a tramitación do expediente está axustada aos preceptos legais vixentes. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei e BNG, que reservan o seu voto por pleno, acordan propoñer á corporación a aprobación do expediente de modificación de créditos propostas no tanto pleno acordado que estime pertinente. Orden, Alberto. Eu absteñome a votación. Abstención. Por parte de veciños, exclamación. Votos a favor? Pasamos entón ao punto número 4, que é o expediente 522/2025, a aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 6/2025 con cargo a partidas reducibles. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas de 11 de decembro de 2025 que di: esta Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas examinou detidamente o expediente tramitado para modificar créditos dentro do vixente orzamento por un importe de 6.500 euros con cargo a partidas reducibles do orzamento. Logo de ver os informes e certificacións que figuran no expediente, tendo en conta, primeiro, que os gastos propostos son necesarios e urgentes e non poden ser aplazados hasta o próximo exercicio sen perxuízo pos intereses da corporación. Segundo, que na tramitación do expediente está axustado aos preceptos legais vixentes. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei e BNG, que reservan o seu voto por pleno, acordan propoñer á corporación a aprobación das modificacións de crédito propostas, non tanto pleno acordará o que estime pertinente. De acordo? Absteñome a votación, señor. Abstención. Veciños, abstención. Pois pasamos entón ao punto número 5, que é o expediente 526/2025, a aprobación se procede do proxecto do Orzamento Municipal para o exercicio 2026. Há un ditame da Comisión Especial de Contas, Economía e Facenda Especial de Contas tamén do 11 de decembro do 2025 que di: a presidencia da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do Orzamento da Conta do Orzamento Municipal para o exercicio 2026, que ascende tanto o seu estado de gastos como de ingresos a 2.970.545,43 céntimos. Logo de estudar detidamente os documentos de orzamento, observa o seguinte: que as consignacións do estado de gastos son necesarias para cumprir as obrigas exixibles este Concello e para desenvolver a xestión que o Concello ten encomendada, que no estado de ingresos apenas atributos e exercios autorizadas pola lei en cuantía suficiente para atender as necesidades e obrigas da propia corporación, estimándose por outra parte acordes coas posibilidades do contribuinte, que as bases de execución do orzamento son as máis prudentes e apropiadas para a efectividade deste, que dito orzamento non ten déficit inicial, que o citado orzamento axustase aos preceptos legais na materia contido na Lei 7/85, no Real Decreto Lei 2/2004 de 5 de marzo, no Real Decreto 500/90 e demais disposicións concordantes. Así mesmo, con base ao disposto no artigo 126 do Real Decreto Legislativo 781/86 de 18 de abril, é necesario que os concellos aproben anualmente o cuadro de persoal con ocasión da aprobación do orzamento. Queda configurado o cuadro de personal para 2026 do seguinte xeito, estruturado cos exixencias do citado Real Decreto 781/86. 1. Funcionarios de carreira. A. Escala de habilitación nacional. A. Subescala de secretario de intervención. Unha plaza de secretario interventor integrada no grupo A1, desempeñada en propiedade por Paulino Fernández Salgado mediante agrupación co Concello de Colenda. B. Escala de administración xeral. Unha plaza de administrativo de administración xeral integrada no grupo C1 por funcións especificadas na RPT desempeñadas en propiedade por María Pilar Zarraquiño Robelle. B. Unha plaza de auxiliar administrativo, grupo C2, con función de notificación, registro, atención ao público, información xuvenil, desempeñada en propiedade por José Manuel Losada. C. Unha plaza de auxiliar administrativo, grupo C2, con función de registro, atención ao
público e xulgado de paz desempeñada en propiedade por José Luis Gómez Palomares. D. Unha plaza de auxiliar administrativo, Grupo C2 en funcións de registro de atención ao público desempeñada en propiedade por Marcos Menos Méndez. C. Escala de administración especial. A. Subescala de administración especial, unha plaza de enxeñeiro técnico, Grupo A2 con funcións especificadas na RPT desempeñada en propiedade por Rafael Castro Bamonde. B. Unha subescala técnica de administración especial, unha plaza de arquitecto técnico, Grupo A2 con funcións especificadas na RPT vacante. C. Subescala de administración especial, unha plaza de técnico medio de obras e servicios, Grupo A2 con funcións que se determine na RPT vacante. 2. Personal laboral. No cuadro personal laboral, no apartado personal fixo, hai 14 plazas de auxiliares da axuda no fogar, 3 vacantes. Unha plaza de auxiliar de biblioteca, unha plaza de xente de emprego e desenvolvemento local, unha plaza de coordinadora da axuda no fogar, unha plaza de operario de tractor, 2 plazas de limpiadoras, unha plaza de orientador laboral, unha plaza de arquitecta técnica. No cuadro laboral, no apartado personal temporal, hai 2 plazas de operario de servicios varios, 14 plazas de auxiliares da axuda no fogar e 2 informadores turísticos. As retribucións básicas e complementarias de carácter fixo do persoal funcionario e laboral terán un incremento do 2,5 para o ano 2025 con respecto á nómina a 31 de decembro de 2024 e outro 1,5 para o exercicio 26 con respecto á nómina de decembro de 2025. Mantense o fondo de contingencia na partida 929.500 a Comisión Informativa por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei e BNG que reservan o seu voto para o Pleno, acordan dictaminar favorablemente a aprobación do orzamento por que o Pleno acordará o que estime pertinente. De acordo. Intervencións dos grupos, Alberto, sí. Vou facer un pequeno resumo de valoración da nosa posición ao orzamento municipal. O orzamento municipal para o ano 2026 ascende, como ben dixestes antes, a 2.975.545,43 euros, mantendo un equilibrio formal entre ingresos e gastos. Dende o BNG de Monterrei consideramos que se trata dun orzamento continuista polos seguintes motivos. A estrutura de gasto, a maior parte do orzamento, case 80%, destínase a operacións correntes, 2,38 millóns de euros, destacando que o gasto de persoal vai a máis de 1,3 millóns de euros, que é o 43,7% do total, considerando un modelo centrado no funcionamento interno máis que nos servicios directos á cidadanía. Bens e servicios, 745.000 euros, é unha partida elevada que non vai acompañada dunha explicación detallada nin dunha mellora clara da calidade dos servicios. En relación ás transferencias correntes, 314.424 euros, que son unha aposta decidida polo tecido asociativo, social ou cultural no Concello. E o investimento real queda limitado a 597.000 euros, apenas un 20% do orzamento, o que amosa unha falta de planificación estratégica a medio e longo plazo. Os investimentos previstos, pon aí que se centra maioritariamente en a mellora dos camiños municipais, obras menores, en material de brigada, actuacións puntuais en saneamento, abastecemento de agua, eficiencia enerxética e a recuperación de infraestructuras danadas polos incendios. Dende o BNG consideramos que estes investimentos son insuficientes e dispersos e sen un proxecto claro de desenvolvemento local, fixación de poboación nin dinamización da economía. E despois no apartado de ingresos observamos unha alta dependencia de outras administracións, que case un 54% dos ingresos correntes proceden de transferencias de outras administracións. Dende o BNG de Monterrei votamos unha falta aposta pola clara polos servicios públicos, pola política social, pola mocidade e polo rural. Non se presentan medidas ambiciosas en materia de vivenda, emprego, igualdade ou participación veciñal. E por este motivo o BNG non pode apoiar estes orzamentos. Gracias, Alberto. Por parte de veciños, teño unhas dúdas antes das valoracións finais, porque curiosamente este ano baixaron moito os gastos de persoal. Entón, gustaríame saber se é que hai algún tipo de erro ou por que baixaron tanto, claro.
partindo da base que hasta complementos que en principio deberían estar consolidados, el personal fixo, complemento de destino, baixaron de 27.000 euros que hai este ano a 40 e pico, se non me equivoco, a 40.000 que había o ano pasado. En principio, os complementos de destino supoño que estaban consolidados nos auxiliares administrativos. Non sei se me pode aclarar antes de nada eso para justificar, por un lado, a súa posición. Vamos a ver, baixou os gastos de personal por unha cuestión. Este ano non metemos o obradoiro de emprego. Non vai o obradoiro de emprego. O importe de todos os anos do obradoiro de emprego non vai incluído aí nos gastos de personal. O cual refleja que, claro, que o capítulo 1 era elevado, por encima do 50% era o ano pasado, e era motivado por eso, fundamentalmente, porque incluíamos aí os gastos do capítulo 1 do obradoiro de emprego, non? Entón, eso afectaba, lógicamente, a subida do capítulo 1. E ainda así, tendo o servicio de axuda no fogar que temos, tendo un servicio propio noso, prestado por nós directamente, pois ainda o capítulo 1 está no 43%. Si externalizáramos o SAF, podo asegurar que estaríamos nun porcentaxe de en torno ao 30%, moi similar a de todos os concellos. Pero é o de sempre, nós apostamos porque o servicio de axuda no fogar sea público, 100% público e de prestación por parte nosa, por parte do concello, con todos os problemas que nos acarrea de financiación, de gestión do propio personal, de atopar o personal que a veces non é fácil, a veces non, moitas veces non é fácil, pero nós seguimos apostando por ter este servicio dentro da carteira de servicios que prestamos nós directamente, pois nós apostamos por este servicio, non? E iso é un pouco o motivo de que baixara. O que me comentas da baixada dos específicos, pois non sei, a ver se foi un error, sí que non o sei, eso habrá que mirar, pero tuvo que ser un error, non? Eu entendo que o grueso da baixada é fundamentalmente porque non estaba incluído o aí no específico non o sei, non mirarei, a ver. Entón, mire, vamos a ver, eu nos plan de inversións hai dúas cousas que levaban moito tempo vindo, penso que lle vou agradecer de momento, que é o tema de saneamento e de abastecemento. Sin embargo, si voto de menos, por un pleno que tivemos recentemente, que non aparezca unha partida específica para o tema de prevención de lumes, ou polo menos que non se reflexe como tal. Tamén lle podo decir, por o que estuve mirando, que ou este ano non nos dice a verdad, ou outros anos nos dicía mentira. Porque é curioso que cando tiñamos os obradoiros de emprego, vostede nos decía que eso non influía en nada no presuposto do Concello, que non eran os gastos que influíran no presuposto do Concello. Sin embargo, é curioso, se temos datos todos consecutivos, os anos que menos obradoiro de emprego hai, con números totales, non con porcentaxe, o que menos gasto de persoal hai, con números totales, son os anos que máis diñeiro se dedica a inversión. E non falo de porcentaxes, falo de números totales. É dicir, que se lle dan cartos para os obradoiros de emprego, non lles dan para as inversións. O ano, despois deste, que menos diñeiro se gastou en persoal, foi o ano 2020, que falo de 2020, que son os datos que teño aquí, gastouse 1.057.000 e había máis de 400.000 euros de inversión. Conforme ibas aumentando o gasto de persoal, iba disminuindo os gastos e inversións. As consellerías teñen o que teñen e se lle dan para unha cosa non lle dan para outra. Entón, partindo desa base de que os números non me cuadran, partindo da base de que se miramos os ingresos se van, non digo aumentando ou disminuindo, pero si equiparando para que os números lle den os seus presupostos e partindo da base de que non sei se o que ven aquí este ano é o certo ou era o dos anos anteriores, nos vamos votar en contra a estes presupostos.
Vale, bueno, moi ben. Pois, lógicamente o Grupo Popular vai votar a favor destas grandes cifras do orzamento do 26, como non podía ser do outro xeito, non? Bueno, agradecemos anticipadamente xa o tono vosso no debate. Vamos a ver, os orzamentos para o exercicio 2026 a cada unha cifra de 2.975.545,43 euros, prácticamente similares aos deste exercicio 2025. Se nos fixamos nas grandes partidas do orzamento, isto é, o capítulo 1 e o capítulo 6, persoal e inversións reais, vemos que o capítulo 1, neste caso, baixa o 43,74% partindo do 53,23% deste ano, mentras que o capítulo 6 de inversións sube dun 9,15% deste ano 25 ao 20,07% do ano 26. E seguimos na senda de crecemento que nos marcamos desde o ano 2015. Este ano hai unha pequeniña subida, pero ao final é subida, non? Conseguimos un ano máis traer os orzamentos ao pleno de decembro, para así xa empezar o ano que ven cun orzamento actualizado en tempo e forma. E siguen sendo uns orzamentos realistas e continuistas, cos obxectivos que temos marcados como grupo de goberno e que ten sido refrendado polos votantes elección tras elección. As entidades locais seguimos nunha situación complicada, sobre todo no que se refire á financiación das competencias impropias que se nos endosan, fundamentalmente o SAF. Situación complicada a que o Concello de Monterrei non é allea. Pero este caso, ademais de todos os problemas que temos na xestión diaria, xuntóusenos a traxedia dos incendios do pasado mes de agosto, con todo o que isto implica. Neste punto, eu quero reiterar o noso agradecemento a todos aqueles que dun xeito ou outro participaron nas labores de extinción e a nosa veciñanza que tanto traballaron para apagar os lumes. Vivimos unha situación dramática, pero toca levantarse e xa estamos coa reconstrucción, e por esos orzamentos do 26 van a estar dirixidos fundamentalmente a estas tarefas de reconstrucción e de poñer en marcha medidas que minimizan os efectos de producirse outra vez os incendios. Centrarnos nos perímetros, nas bocas de rego e mangueiras, equipos de extinción batelumes sobre todo, xeneradores, etc. Seguro que ao longo do 2026 o orzamento inicial é mellorado para seguir con estes traballos. A Xunta seguirá axudando e a Xunta e a Deputación seguirán axudando, así como queda por recibir aínda as axudas do Estado. Pero, ademais, temos, de todos estes temas, outro gran cometido que facer e iniciar no 26, como é a de tratar de revertir a situación do Colexio de Medeiros, un colexio que chegou a ter máis de 300 alumnos e que agora solamente ten 12 alumnos. Faremos todo o posible para conseguilo, con diferentes accións de apoio ao colexio, sobre todo no tema da vivenda. Porémonos a elaborar, xa nos puxemos a elaborar unha base de datos coas vivendas que se aderirán ao programa de aluguer de vivenda, con axudas para este aluguer para familias con fillos. Tamén xa temos concedida unha subvención para rehabilitar para vivenda social as casas do maestro en Medeiros, con lo cual xa teremos unha primeira vivenda que destinaremos a unha familia con fillos. É un primer paso, pero é un pequeniño paso que temos que empezar a dar. E tamén potenciaremos o colexio con actividades extraescolares e de apoio escolar con clases de reforzo. En definitiva, intentaremos diseñar un programa atractivo para ver se así somos capaces de incrementar o número de alumnos do Colexio de Medeiros. Pero aparte destes ambiciosos e novos obxectivos, seguimos cos nosos obxectivos de sempre, isto é, a mellora na atención aos nosos maiores, as políticas de fomento de emprego, a mellora dos nosos servizos básicos, a mellora do noso patrimonio cultural, histórico e artístico e seguir avanzando na transparencia e participación cidadá. Os orzamentos son claves para conquerir estes obxectivos e creo que os orzamentos van nesta dirección. Un Monterrei máis social, un Monterrei máis verde, un Monterrei con máis servicios e infraestructuras e un Monterrei máis cultural e participativo. E felicito por anticipado aos profesionais desta casa polo traballo realizado e por conquerir un ano máis confeccionar os orzamentos en tempo e forma. Entrando nas principales partidas, con relación ao capítulo 1,
que este ano chega ao 43,74%, cando o ano pasado era do 53%, neste ano, no ano 25, era do 53,23%, rebaixamos en 10 puntos a porcentaxe ao non incluir neste caso o obradoiro de emprego que vamos a solicitar. Esta é unha proba que a porcentaxe por riba do 50% é ficticia e se non tuviéramos o SAF como servicio público sería unha porcentaxe menor, similar ao do resto dos concellos da comarca. O compromiso do equipo de goberno é seguir mantendo o SAF 100% público e seguir apostando polos obradoiros de emprego e todas as políticas de fomento de emprego. E isto, e aquí xa che contesto, Javier, isto non quita que vai apareixo ou non a inversión, é dicir, máis obradoiros de emprego, menos inversión, non ten nada que ver. Pode ser unha coincidencia que coincidiu nesos anos, pero non ten nada que ver. Dos 6 últimos, digo yo 6 últimos. Pero non son forzas correlativas, porque ademais, despois nas liquidacións dos orzamentos podense ver perfectamente, non? Que a inversión é moito máis. Aí tamén o teño estipulado. Con relación ao capítulo 2, do gasto corriente de 745.103 euros para o ano 26. Tamén no ano 26 reducimos o gasto corriente en casi 2 puntos porcentuales gracias ás medidas de aforro enerxético e tamén gracias ás obras para evitar as fugas nas redes de abastecemento que nos permite un maior aforro nos bombeos. Seguiremos participando en todas as liñas de subvencións que saque a Xunta para este tema. Con relación ás inversións reais de 597.102,88 euros, un 20,07%, que pasando do 9,15 ao 20,07. O capítulo de inversións reais duplicamos a porcentaxe con relación a este ano. Temos que ter en conta que o cooperou da Deputación xuntas este ano as axudas polos incendios da Xunta, correspondéndolle ao ano 2026 143.149 euros. O cooperou da Diputación son 212.545,84 euros, dos que o 40% teñen que ir á inversión, que son os 85.018 euros que figuran no cadro de investimentos. Cadro que recolle máis inversións, aseguro que ao longo do 2026 disporemos de máis fondos para inversións gracias fundamentalmente á Deputación e á Xunta de Galicia. Recientemente, na última modificación de crédito da Deputación, bueno, pois aí para 3 actuacións déronsenos 100.000 euros, non? Entón, bueno, pois eso tamén habrá que añadir a estas inversións. Como sabedes, o compromiso do equipo de goberno coas políticas sociales é claro, e de aí a importancia que ten o SAF no orzamento, recalcar unha vez máis o extraordinario servicio de axuda no fogar que temos, unhas extraordinarias profesionais a quen felicito públicamente polo seu traballo. Un servicio 100% público e de xestión directa nosa, con todos os problemas que acarrea, pero creo que merece a pena traballar nesta dirección. Por indicarvos unha serie de datos. De xaneiro a outubro do 25. Total de persoas atendidas, 104 usuarias, total de horas prestadas 26.030 horas, gasto total 492.110 euros. Actualmente temos 26 auxiliares, das cuales hai 6 de baixa, en total temos 32 traballadoras, máis unha coordinadora. Números que reflicten a dimensión e importancia do servicio. Estamos tamén poñendo en marcha unha serie de actividades de envellecemento activo na Casa do Maior. Empezamos en outubro e novembro e están tendo un notable éxito gracias á financiación de política social. E tamén seguiremos apostando polo fomento de emprego, participando en todas as liñas de subvencións que salgan de políticas activas de emprego, a prol rural, obradoiros, programas de garantía xuvenil, etc. E tamén reservando no noso orzamento unha partida de 20.000 euros para a empregabilidade. En relación á mellora dos servicios básicos, fundamentalmente abastecementos, saneamentos, depuración, pistas, camiños e carreteras. Durante o presente ano traballouse intensamente nestes campos, destacando sobre todo os traballos vencellados ao ciclo da auga, nos 11 núcleos que nos gestionamos. Así, durante o ano 25 realizouse unha captación auxiliar con bombeo alimentado por placas solares no depósito de Guimarei, sustituíuse o cadro eléctrico na estación de bombeo de Villaza, fíxose o baleirado e limpeza de depósitos, a reforma do bombeo da Alameda en Alvarellos, unha bomba nova na Pombeira en Medeiro, sustituíronse as bombas en San Cristóbal e na Caridade e sustituíronse chaves de paso en Alvarellos.
Tamén temos unha serie de proxectos realizados nesta anualidade que se executarán no 26, como son a mellora dos cadros eléctricos e do sistema de comunicación entre depósito e bombeo na Madalena, San Cristóbal e a Caridade, a reforma do bombeo de Villaza, unha instalación de válvula reductora de presión en Villaza, redactaránse os proxectos técnicos que permiten a licitación das obras incluídas no PAI, nos que participamos, no proxecto que estamos conxuntamente todos os concellos da comarca, que a anulación dos bombeos de aguas residuais da Veiga de Abaixo en Villaza. E sustituiránse as chaves de paso e bocas, e a sustitución de chaves de paso e bocas de riego, que aquí é onde está o tema que habíamos quedado dos incendios de irlas poñendo pouco a pouco nos pueblos, non? E seguimos mellorando as nosas pistas, camiños e carreteras, tanto a través do Plan Marco e PIR da Xunta de Galicia como a través das brigadas da Deputación. Este ano actuouse a través das brigadas da Deputación, e aí veñen ese porcentaje que material brigada de obras, iso refiérese para a brigada da Deputación, actuouse na mitad dos pueblos do Concello. Por ano 26 actuaremos nos povos restantes. No Plan Marco, este ano actuamos mellorando a pista que vai desde a Nacional 525 á rotonda da carretera provincial de Villaza a Pazos, dotándolle dunha nova capa de rodadura. Rematouse neste ano 2025 a segunda fase da senda Pousa-Mixós co compromiso da Deputación de seguir no ano 26 ata o fin de Mixós. O PIR de 2025 actuouse no arranxo de pistas en Villaza, Sandín e Flariz, e para o ano 26 rematarase a carretera da Madalena a San Cristóbal coa mellora da capa de rodadura. En breve empezará a senda da travesía en Alvarellos e a senda termal de Alvarellos-Villaza. No apartado dun Monterrei máis cultural e participativo, tense traballado intensamente na recuperación e rehabilitación do noso patrimonio, coas obras do castelo a pleno rendimento coa idea de telas rematadas en xuño de 2026, coas actuacións na igrexa de Flariz e na Torre de Villaza, coas actuacións no balneario de Requeixo. En relación á terceira fase de Mixós, tivemos que reformular o proxecto para incluir a renovación dos servicios básicos. Será unha obra importante para 2026 cun orzamento de 130.000 euros, dos que o Concello ten que poñer 5.000 euros. No ámbito da participación cidadá, actuouse nos locais sociais de varios povos como a Madalena e xa se está construindo o novo local social de Sandín. No 26 tamén se realizará unha importante actuación de eficiencia enerxética no local social de Flariz. Na Caridade, seguirase actuando nos vellos pendellos para darlle continuidade ao novo local social. Por non decirvos tamén de falar do Aldearís, do País Activo, así como do complexo deportivo de Villaza, non? E, bueno, xa para ir rematando, creo que uns orzamentos, estes os do 26, que teñen unha forte componente inversor. A situación provocada polos incendios fan isto necesario. A reconstrucción é agora o máis importante, e aquí sí que vos quero agradecer a todos os grupos as aportacións e o apoio que tendes feito nestes momentos, non? Como digo sempre, isto é unha previsión, os orzamentos é unha previsión de ingresos e gastos. O máis importante será a liquidación do orzamento, que seguro estará moi por riba destas cantidades previstas inicialmente, proba, creo, da boa xestión que se realiza. Reitero o agradecemento aos funcionarios polo seu traballo na elaboración deste documento e tamén agradecervos a vos o tono do debate. Finalizo. Toca un 2026 da reconstrucción e tamén do apoio ao Colexio de Medeiros, tarefas nas que poremos todo o empeño, todo elo co único obxectivo de facer un Monterrei mellor, con calidade de vida para os nosos veciños. De acordo, e xa entrando polo miúdo para contestar, bueno, Alberto, sí que son continuistas no número, non? Porque sí que é certo que sube, pero non son continuistas no fondo, non? O sea, un número é o que é, pero eu entendo que detrás deses números, pois eso, hai un forte componente inversor, temos o tema dos incendios, e, bueno, nese sentido non son tan continuistas. Dices que só prestamos servicios que non están vencellados á cidadanía. Home, se o SAF non está vencellado á cidadanía, Alberto, tú me dirás o que non é, sabes? O sea, eso, máis que eso, pois sí. De investimento, só un 20%. Sí, bueno, e a min gustaríame tamén que fora máis, e seguro que a liquidación vai a ser máis. Pero claro, pasamos dun 9
a un 20, pegámoslle un golpe bo. Que pouca subida, bueno, pois sí, claro, a mí tamén me gustaría máis, pero, xa digo, na liquidación vai haber máis. Falta de proxecto non, ao contrario, creo que temos un proxecto demasiado ambicioso, non? Eu creo que é todo o contrario, non? Ingresos, alta dependencia de outras administracións, pero é que non queda outra. É que temos que tirar da Diputación e temos que tirar da Xunta de Galicia, que son as que nos botan unha mão, non? E non queda outra máis que petar nas portas nestas institucións e irei a pedir axuda, non? E nada máis, e gracias por o tono. E con relación a veciños, bueno, Javier, pois creo que máis ou menos xa che fun contestando. Eu creo que non é pareixo o que dices tú de que, bueno, cando se suben os obradoiros baixan a inversión, é ao revés, non? Non ten, foi unha coincidencia este ano que ainda non saliu a convocatoria de obradoiros e por iso non nos metemos ao obradoiro, porque vámoslo pedir, pero ainda está en plazo para pedir, porque acaba o plazo 23 ou 24, me parece, ou 23, creo que acaba o plazo para pedir. Entonces, bueno, non se meteu por eso, porque non había obradoiro. Ahora, outros anos, pois ten coincidido que hai obradoiro e xa se mete no orzamento, é o motivo. Pero baixan as inversións, non? Baixan as inversións, non o porcentaxe, as cantidades. Bueno, pois é un dato que eu tampouco lle, sabes? E nos investimentos, que non den de conta hasta ahora, non coincide o cadro de investimentos co que ven no resume por capítulos. Hai 70.000 euros diferentes. Non coincide. Faltache os dos proxectos, a 15, 32 e 40. Temos cousas, claro. E que veñen así, por así dicirlo, as obras, non? Veñen obras, pero se sumas se colles o listado das partidas que son capítulo 6, súmanos e que che coincide. Home, lógicamente teñen que coincidir porque está no resumo, pero se dalo despois, cando ves os cuadros de investimentos, non coincide. Non coincide. E no de personal hai diferencia. Eu seguramente hai un error. E os ingresos vese como IBI rústico e urbano vai ao mellor subindo baixando para poder cuadrarlos. Non, depende de si... Non é así. Porque sube a veces o IBI urbana e a veces depende das altas que nos manda o catastro. Entonces mandache nun ano mandache no primer trimestre unhas altas e que tens que imputalas po exercicio siguiente e é moi difícil cuadrar. Pero sempre se incrementaría. E baixamos. Si, baixamos. Eso si, pero é que o catastro non che dá os datos dando como queren, pero bueno. Porque desde os 300 a 355, 340, 320, 365, e non, pero se te fijas os padróns, os presupuestos faise non por os padróns que che mandan, porque se valos polos padróns, os padróns quere dicir, tú imaginas que son 400.000, pero non son presupuesto para facelo real e non ter déficit. Vamos polos dereitos reconocidos. Os dereitos reconocidos baixa moito, que iso é na liquidación, non é? Eu eso podo entendelo nas licencias de obra, por exemplo, porque a licencia de obra é un boleo. Pode ir outro castillo e hai unha previsión. É un boleo, a licencia de obra é moi complicada. Pode ir un ano que non haxa nada, pero bueno, o de vehículos, o de IBI. O de vehículos, se te fijas, máis ou menos é... Non, o de vehículos é clavado. O de vehículos é clavado. É clavado. Pero o IBI que ten, e a rústica tamén coincide. O resto. A rústica suele coincidir. E hai incrementos... Depende de se temos liquidacións altas ou non. É que conste que desde hai 6 ou 7 anos temos subida, baixado moito polas altas que, ora que o aparatiño ese que teñen e fan as fotografías aéreas, empezan a mandar altas e así é. Bueno, pois rematamos isto... Votos a favor, votos en contra, 7 votos a favor, 4 en contra, aprobado o orzamento. De acordo. Moitas gracias. Pasamos entón, bueno, antes de entrar no último punto, non sei se hai alguma moción máis por urxencia de grupos, non é? Pasamos entón ao control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Non tens nada, moitas gracias. Quería fazer unha pregunta. Sí, non digo.
Se sabe cando vai estar funcionando a pleno rendimiento ou por completo a calefacción en Infesta? Porque ao parecer a xente queixase porque de onde baixa o servicio que tiñan, agora... Aí estamos tendo problemas con Fenosa, que non, sí, ainda non damos tido a alta de Fenosa, sabes? Entonces, estamos pendientes deso. Estamos pendientes de que Fenosa responda, sabes? Sí. Sí. De inverno... Sí. A nosa idea era que este inverno por xa poñela así. Vale, bueno, pues se non hai máis asuntos, levantamos a sesión e se non nos vemos, pues, boas festas a todos. Vale. Sí, pues, si queres algo máis de festa, Rafa, podete informar con máis detalles, sabes? Porque é o que está pendiente de... A ver si quedamos, joder, a ver si quedamos con la macho de Javi. E dixen sí, e dixen sí que é. Bueno, é un empate de gracias. No. Ao final non pasaba de semana por esa calle para mirar. Foi o Rafa, sí, foi o Rafa.